A finais deste ano estará finalizada a glorieta de acceso á cidade infantil Príncipe Felipe, unhas obras que xa están en marcha e que esta mesma mañá visitou o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, a deputada delegada deste centro e o concelleiro de obras da cidade. Unha rotonda que conseguirá mellorar a mobilidade por esta zona da capital do Lérez, por onde pasan a diario en torno a unhas 1000 persoas. Pois todo iso combinouse en facer un proxecto que é remodelar toda a entrada, como vedes xa está, vaise a cambiar, vai quedar unha entrada francamente digna e integrar toda a mobilidade, a peonil, a da rodada, en unha solución pois, que moi traballada, que levou moito tempo facela, porque, como vedes, hai diferencias de cotas, hai problemas de todo tipo, aquí non se sabía por debaixo onde estaban pois, as canalizacións de electricidade, estaba todo, foise facendo todo así a salto de mata, que agora pois, hai que facelo ben e máis, bueno. Estes traballos levan un mes de obras e contan cun prazo de execución de 6, o que significa que en 5 meses deberían estar rematada esta glorieta tan necesaria pro centro Príncipe Felipe. Na que levamos empeñadas desde o principio que chegamos aquí porque nos parecía fundamental dende o punto de vista de seguridade. Recordemos que os usuarios e usuarias de Príncipe Felipe, aparte de ser en número moi amplo, son dunhas características tamén moi sensibles e que temos que coidar. Entón, dende o punto de vista da seguridade, da accesibilidade e da mobilidade, tanto exterior como interior do centro, para nós esta obra é fundamental e estamos levando ese traballo tamén no interior, con obras parciais, en edificios, de mellora, de recuperación, de dignificación do centro. Dende o Departamento de Enxeñería da Deputación dixeron que con moito mimo, traballo e estudo o que fixeron con esta rotonda é reordenar o tráfico nunha zona que era moi perigosa tanto pro peón como pro vehículo. Con entrada e saída cunha glorieta de pasos de peón sobrelevados para conseguir calmado de velocidade de vehículos, reordenando, como dicimos, tanto o acceso como simplemente o tránsito da propia estrada, que é moi transitada por vehículos, priorizando sempre a seguridade do peón, sin barreras arquitectónicas ningunha, con pasos de peóns elevados e realizando unhas beirarrúas máis que dignas para que polo menos a xente a saída e a entrada do centro, desde o punto de vista da peatonalidade, pois poda facelo dunha forma segura. Unha zona de acceso ao centro Príncipe Felipe que non conta con barreiras arquitectónicas e onde se lle dá especial prioridade á seguridade do peón.